7 da orden do día, que é a modificación da ordenanza de venta ambulante para os días festivos. Paso a ler a proposta. Con data 14/1/2014, a Consellería de Promoción Económica realizou a proposta da modificación da ordenanza de venta ambulante do Concello de Maño, emitindo informe por esta Secretaría de data 21/1/2014. Emítese tamén nova proposta con data 27/1/2014. A ordenanza municipal da venta ambulante do Concello de Maño foi aprobada polo Pleno da Corporación en sesión de data 4/12/2003, publicada no Boletín Oficial número 244, 18/12/2003. Posteriormente, en sesión de data de 4/1/2010, o Pleno da Corporación modificou dita ordenanza publicándose no Boletín número 248/29/12/2010. O Pleno da Corporación, en sesión de data 30/1/2014, acordou o punto 5 da orden do día as modificacións da ordenanza de venta ambulante no relativo á modificación do artigo 9 para o procedimento referente ao día de mercado. Con data 27/5/2014, publicouse no Boletín Oficial da Provincia número 100, que con data 27/2014, o edicto relativo á exposición pública de dito acordo, otorgando un prazo de 30 días hábiles a efecto da presentación ou reclamación de sucesión. Con data 6/6/2014, o registro de entrada número 37.5, a Asociación Galega de Ambulantes e Autónomos presenta un escrito no que se reclama a adopción da ordenanza vigente da Lei 13/2010 do Comercio Exterior de Galicia en diversos artigos. Con data 26/6/2014, o registro de entrada número 4.290, a Federación de Comerciantes Industriales Morrazo Cecimo presenta un escrito no que presta as alegacións e modificación da ordenanza vigente da venta ambulante, opoñéndose á apertura nos días festivos por resultar perxudicial para a conciliación da vida personal e familiar dos traballadores e traballadoras. Mostran a súa desconformidade á apertura do 1 de xaneiro, do 1 de maio, do 17 de maio, 25 de xullo e 25 de decembro. Con data 10/9/2014, emítese o informe do secretario e propónse a adopción do pleno siguiente ao acordo. Receitar a alegación presentada pola Asociación Galega de Ambulantes Autónomos e manter o texto aprobado. Aceptar a alegación da Federación de Comerciantes e Industriales do Morrazo Cecimo sobre os mercadillos extraordinarios que se celebrarán no mercadillo os días 1 de xaneiro, 1 de maio, 17 de maio, 25 de xullo e 25 de decembro. Primeiro, modificar o párrafo primeiro do artigo 9 vigente da ordenanza municipal da venta ambulante do Concello de Maño, que queda redactada das seguintes xeiras. Os días de mercado serán todos os mércores e sábados do ano, incluídos os que cadren en festivo. E a non ser que sexa festivo local, tamén poderá realizarse durante o ano como máximo un mercadillo extraordinario, o cal deberá ser autorizado polo asunto de goberno do Concello. Así mesmo, tampouco se celebrarán mercadillos aqueles mércores ou sábados nos que coincidan os días 1 de xaneiro, 1 de maio, 17 de maio, 25 de xullo e 25 de decembro. Segundo, publicar esta modificación no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra para a súa entrada directa. Intervención. Unha aclaración en principio de que non nos damos posto de acordo. Aquí di un algo e usted dixo que di o contrario, digo, non pode ser o alcalde lendo, dixe o contrario do que está aquí. Aquí di rexeitar a alegación da Federación de Comerciantes e Industriais do Morrazo Cecimo. E vostede aquí alguén lle entendeu aceptar. Que? Aceptar ou rexeitar? Entón o alcalde pode ler o que nos está escrito. O que pasa é que pasamos onte na comisión e houve unha corrección. Creo que non se pasou. Ayer pasamos os comentados da proposta e hoxe fixos unha corrección. Esta que corrección do secretario, que é que estou lendo. Pero parece ser o de máis a isto, non? ¿Cómo cambia todo? Como que cambia todo?
claro, aceptando no hay cambio, lo que estaba rechazado. Bueno, a partir de ahí Cambia todo el texto. Sempre nos mete usted los líos, Claro, nunca sabemos que estamos votando. Vuelvo a leer el texto definitivo como queda. Yo no veo el texto de hoy. Os días do mercado serán todos os mércores e sábados do ano, incluídos os que se cadren en festivo, a non ser que sexa festivo local. Tamén poderán realizarse durante o ano como máximo un mercadillo extraordinario, o cal deberá ser autorizado polo Xunta de Goberno do Concello. Hasta aí era o texto que se aprobara inicialmente. Ahora Así mesmo, iso foi a corrección que ese é a doña Lidia. non se deu. Así mesmo, Asimismo, tampouco se celebrarán mercados aqueles mércores e sábados nos que coincidan os días 1 de xaneiro, 1 de maio, 17 de maio, 25 de xullo. ¿Está aceptando la negociación? ¿Aceptas la alegación de Caso que, bueno, hubo esa corrección que a mellor non se... Estamos de acordo así, tal como queda... sí, tamén se cambia. Agora hai unha intervención por parte... Sí. Hola, buenas tardes. Pues somos aquí membros da Asociación de Vendedores Ambulantes do Morrazo e máis da Asociación Galega de Ambulantes e Autónomos. A nosa sorpresa é que non somos capaces de entender como se pode estar votando unha modificación dunha ordenanza municipal de venta ambulante que está obsoleta e que entendemos que pode cumprir a legalidade. O correcto sería o Concello de Moaña ten unha ordenanza municipal de venta ambulante do ano 2003 que está incumplindo a lei do ano 2010. Por lo tanto, a súa aplicación é irregular. O correcto sería adaptar a ordenanza á lei e en esa adaptación incluir a modificación do punto de celebrar el mercadillo os días festivos. Me parece que legalmente sería máis correcto iso. Non se pode modificar unha ordenanza que é ilegal a súa aplicación porque a lei di que as ordenanzas non poden contradicir a lei. Entón, a ordenanza, tal como está agora mesmo, está conculcando dereitos adquiridos nunha lei democrática. Por lo tanto, volvemos a insistir de que a alegación que presentamos era tan sinxela que dicía: a proposta era os días de mercado serán todos os mércores e sábados do ano, incluídos os que caden en festivo, excepto cando coinciden coa festividade local do Día do Carme. Temos que facer fincapé de que como ambulantes nós estamos cotizando en todos os concellos onde traballamos, polo tanto, calquera modificación que se nos impoña perxudícanos en un día de traballo. É dicir, se un sábado de Moaña nos adiantan para un venres, estamos perdendo un día de traballo porque o venres temos pagado en outro sitio. Entonces, defendemos esa posición porque estamos obligados a defender o noso medio de vida sin querer entrar na como pode dicir, indignidade de que o sector do comercio sedentario intente boicotear os nosos dereitos laborais. Entre a nosa e a familia non corresponde, non é moral que o comercio sedentario ataque ao comercio ambulante cando o inimigo que temos é común, que son as grandes áreas, que aí é donde nós debíamos de actuar, que son os que teñen permiso para abrir 9 domingos durante o ano. Entre iso, de Fecimo non leímos nada. Na prensa de hoxe fala que Mercadona vai abrir un local de 5.000 metros cuadrados. Iso non vai crear puesto de traballo en Moaña, vai a sacar traballadores de Moaña para as aforas. É un traslado de traballadores en condicións inferiores
que vai a detraer público do centro urbano, cousa que o comercio ambulante produce o contrario. O comercio ambulante, o día que se celebra o mercadillo, hai máis xente que o día anterior e que o día posterior. Por lo tanto, volvo a incidir de que posiblemente sea ilegal aprobar ahora unha modificación dunha ordenanza obsoleta que contradía a lei. Non sei, mas ben, debo de falar para a oposición, que se vai a implicar en un voto que ao mellor non vai a ser correcto. Por outro lado, a ordenanza vixente de Moaña é do ano 2003. No mercadillo non se cumpre a ordenanza, é unha ordenanza que non se cumpre, no mercadillo non se cumpre a ordenanza non cumpre coa vixente lei de comercio. Isto é unha auténtica casa de locos. No articulado da lei vixente hai certos puntos que son básicos, como o artigo 3, que di que corresponde ao Concello de Moaña, dentro do seu término municipal, sen perxuicio das competencias de outras administracións, a ordenación, a execución, inspección e control do mercadillo. Iso, os vendedores que traballan en Moaña son testigos de que iso é mentira, non hai ningún control municipal no funcionamento do mercadillo. Hai unha falta de cumprimento dos requisitos para a obtención da licencia. O artigo 7 di que o ambulante ten que estar en posesión da licencia municipal correspondente para este tipo de venda. Esta licencia sinalará o axento para a venda e deberá manterse para a súa exhibición en lugar visible e permanente, porque con iso cúmplese o dereito máis básico do consumidor, que é saber con quen trata. Mañán está moi cerquiña, reto a vostede que dea un paseo polo mercadillo, non sei se o piso alguna vez ou non. Valora usted, dese conta que o que estea ocultando a autorización municipal está incumplindo a lei, é un vendedor intruso. Usted está obligado, ten as competencias de actuación e de sanción. Di que o Concello expedirá unhas licencias que os nosos compañeros siguen reclamando dentro do ano 2003. É dicir, que penso que debían de replantear, tomar en consideración a nosa petición, porque nós temos dereito ao traballo, non vivimos de outra maneira. O día que vostedes nos proíben traballar, ese día non comemos, sería deshonroso de que esta toma de posición fora a raíz dunha presión de outra organización comercial. Moitas gracias. Vou ser moi breve. Eu creo que primeiro felicitalo porque dixo vostede unha frase histórica. Vamos a gravala nunha placa e vamos a señalar a entrada do Concello. Apróbanse ordenanzas que non cumplen a lei, pero como despois tampouco se cumplen as ordenanzas, non pasa nada. Pois esa é a idea que rexe este goberno, nisto non, en todo, non sei se lle extraña. Aquí, na praza, en urbanismo, incluso as leis, as ordenanzas que son perfectamente legais, tamén se incumplen. Xa me dirá usted as que non se adaptan á lei. Dito isto, eu creo que o alcalde que tanto no que dicían na alegación como no que acaba de expoñer o portavoz dos vendedores ambulantes, eu creo que debería, como mínimo, escoitar o concelleiro, o secretario, non escoitarme a min, porque xa sei que non me fai demasiado caso, pero sí, o secretario tamén lle debería informar dunha forma seria e ponderada sobre as consecuencias do acto que van a adoptar. O BNG nunca levou a responsabilidade de comercio, nunca levou a área ni do mercadillo, ni da Praza de Abastos, ni outra cousa. Cometeríamos os nosos erros nese campo, como en outros cometemos, pero nunca tivemos a responsabilidade directa. Pero sí que traballamos con dous concelleiros que puxeron especial empeño en regularizar o mercado
mercado de ambulantes. Puxeron especial empeño. Outra cousa que se conseguira ou non se conseguira, de acordo cos instrumentos que daquela había. Constanos e a ustedes tamén lles consta. Constame que non se conseguiu, e que hai 3 anos e medio, xa ninguén se acorda nin de que concelleiros estou falando, nin como cambiaron as cousas a peor. Eu simplemente o que me limitaba a dicirlles, en casos como este, que houve varios, de modificacións parciais ou de adaptacións ou de aplicacións, é que se fixeran as cousas con prudencia, porque non estamos falando do que nos guste máis ou do que nos guste menos, do que nos parece a nós que poida ser mellor ou poida ser peor. Estamos falando de intereses económicos, en parte complementarios e en parte enfrentados. E que, polo tanto, esos intereses económicos deben falarse e intentar consensuarse. Encontrámonos con que non houbo, ata onde sabemos, nin ese diálogo, nin esa procura de consenso, co cal vais aprobar unha adaptación que antonte era de aprobar a alegación de Cecimo e rexeitar a de ambulantes. Onte pasou a ser de rexeitar as dúas e hoxe pasa a ser de novo de aprobar a de Cecimo e a de rexeitar a de ambulantes. Eu non sei onde está a razón. Quen ten que ter a capacidade de dicilo é o alcalde que dixo: xunteime con uns con outros, fixen estas propostas e só pudemos chegar a este acordo ou non fomos capaces de chegar a ningún. Pero iso non lo dixo, simplemente nos dá unha proposta de ordeno e mando. O BNG nesta situación probablemente non vai decidir nin a favor, nin en contra, nin de uns, nin de outros, advertíndolle que nos parece moi razonable o que acaba de expoñer o portavoz dos ambulantes, no sentido en que vai modificar unha ordenanza que non se adapta á lei e, polo tanto, é moi probable que non entre en vigor, ou se entra en vigor, acabe non aplicándose ou creando problemas incluso xurídicos. Pero, eso é o noso entendamento. Como dicía antes, quen debería explicarlo sería o secretario. Se é así, como pensamos que é así, quedalle unha solución neste momento, para que eu non lle vou dicir cal é. A ver, despois de escutar a intervención do representante da Asociación Galega de Ambulantes Autónomos, a verdad que nos extraña un pouco que levemos meses debatindo este tema e que se nos vendera que existía un consenso entre todas as partes implicadas, así se nos trasladou por parte da concelleira que, bueno, a concelleira que ahora xa non está, que había un consenso, que se había dialogado con todas as partes e ahora resulta que nos enteramos que hai xente que realmente non se consultou ou non se falou, porque senón non hubieran presentado este tipo de alegación. O Partido Socialista vai manter o voto que mantivo no pleno anterior, é dicir, nos vamos a abster. Non seu día, isto foi unha iniciativa da concelleira que propuso a modificación do artigo 9 e tamén nos gustaría que o secretario interpretara en que situación queda a ordenanza, tal como están apuntando, a modificación parcial non implica unha adaptación total da ordenanza á lei de comercio. Entón, se a aplicación da ordenanza vais a poder aplicar ou non na súa totalidade. Entón, nos gustaría que se recalcara por parte do secretario cal é a situación legal na que queda a ordenanza do Concello de Moaña de venta ambulante. Por a nosa parte, non fui eu que estuvo presente nesas mesas. Non sei exactamente quen estuvo presente en representación da Federación de Cecimo de Asociación Galega de Ambulantes. Como dixo a Concelleira de PSOE, nos entendemos que había un consenso nese momento. Non sei se había algún representante que estivera nesa mesa que agora mesmo non forma parte. Non sei, entón non podo entrar a valorar
esa reunión agora mesmo. Recordar que sí, é unha modificación da nova lei de mercado de venta ambulante de 2010 que sería adaptarla en ese momento, como se comunicou anteriormente, pois vaise adaptando pouco a pouco. Neste momento estes dos artigos foi algo que viu xerado por unha petición que fixeron varios representantes de comerciantes, foi polo que se trouxo a pleno para estudiar. Nesa petición, pois, o que se plasmou aquí hoxe nesta proposta foi o que se debatiu nesas negociacións que se mantuvieron no seu día, por iso trouxemos a modificación da ordenanza no seu día e agora mesmo, pois, esta aprobación das alegacións que se fixeron. Non entendo cal sería o problema agora mesmo en aprobar estes dous artigos, a modificación destes dous artigos. A ver, independentemente, eu que antes tivemos unha reunión, eu sei que se falou, se debatiu sobre ese tema. De todas formas, eu creo que antes que vamos sentados aí, non é normal o 1 de xaneiro facer un mercadillo. O 1 de xaneiro non é normal facer un mercadillo. Perdona, pero somos nós que temos que decidir se pero tamén somos nós que temos que legislar. Por lo tanto, o 1 de xaneiro non é normal, porque se miramos portavoces, que para nós non nos parece normal que o 1 de xaneiro, 1 de enero, nos veñamos a facer un mercadillo, nin tampouco nos parece normal o 25 de diciembre, como non nos parece normal outros días. Perdona, podo terminar, pero non é normal con moita xente, aí non en Twitter. Teño non cantidad de mercados, eu non vou a traballar, Pero explique un momento, porque aquí hai un portavoz para falar. A ver, nós non estamos de acordo, mas falámonos aquí a todos os grupos, que o 1 de xaneiro ni o 25 de diciembre non é normal ni o 1 de maio. Estamos de acordo, vamos de acordo. Entonces, nós aquí hai algún día, oye, que podemos, tampouco non é cerrado, dicir, oye, pues mira, pode ser o 17 ou pode ser, tampouco non é unha cousa pechada, pero que non vamos a permitir é... No, estamos de acuerdo, perdona, estamos de acuerdo, un 1 de diciembre, un 25, de acuerdo, pero que aquí se está hablando que al final solamente se nos concede un día al año. Eso parece una limosna. Nosotros pasamos muchos días. A ver, por favor, que hablen de uno en uno. Pasamos muchos días de invierno sin poder colocar contra vivienda y contra mañana. Muchos días. Entonces, no es a ver, por eso, mira, a ver. Queremos negociar. Está claro, como que sempre que queda aprobado no asunto de goberno vai haber un. Ahora, nós deste día estamos, oye, eu penso que non debe haber problema ningún, pero oye, eses días non poden ser, nin pode ser tampouco o 1 de maio, pero se vos queredes, por exemplo, podes decir, pois, e tampouco 25 de julio, o día... No. A ver, podemos deixar, se queredes, o 17 de maio, o día dun día. Parece o reino. Pero non en este, en esta ochenchuy. Eu que lles propongo de algún día destes que retiramos. Cando vostede faga unha aprobación inicial dunha nova ordenanza e se publique no boletín, nós correspondentemente faremos as alegacións que correspondan a partir da presentación desas alegacións, entón si poderemos abrir un período de discusión. Pero non isto que queren facer agora. Que creo que a cuestión non é tanto que días se fan, que días se deixan de facer, senón a cuestión é legalmente vais a poder aplicar a modificación desta ordenanza parcial, que é o que nos preguntamos, se esta modificación parcial, visto que non se adapta na totalidade da lei de comercio, se se vai poder aplicar. Por iso nos gustaría un pouco que o secretario nos explicara como queda a aplicación da ordenanza a non ser unha adaptación total á lei de comercio. Con o que respecta neste aspecto que se quere facer os días de celebración, non é certo o que señala a alegación da Federación de Comercio que non se pode abrir nin os días que se señala aí, non é certo. Pódese celebrar
mercadillos nesas datas. Outra cousa é que a corporación decida ou non decida, pero no que respecta ás datas, a lei non impide, entonces a modificación que se quere facer con respecto ás datas, a que se faga, pode ser poñer sin problema. Outra cousa son outros aspectos. Pero a pregunta non é esa. A pregunta é unha modificación parcial dun artigo dunha ordenanza que vulnera a lei de comercio, podes aplicar a ordenanza? Ou alguén pode, ou alguén a lei de comercio, claro, en algún aspecto, por eso mismo, non está adaptada na súa totalidade. Entón, alguén pode recurrir a aplicación desa ordenanza porque en algún aspecto non se cumpla a lei de comercio. Pode ser recurrir a parte que se incumpla da lei de comercio, non que non entre en contradicción como neste caso. En este caso non entra en contradicción coa lei de comercio. Nos días festivos eses pódese celebrar días de mercadillo e o Concello incluso pode regular, tal e como digo o artigo no informe, pode regular o ámbito no que os comercios poden abrir, si no entorno da plaza, no todo o Concello, eso pode ser regular, pode ser aperturar eses días. Os mercadillos que se consideren tradicionais. Hai unha excepción ao artigo ese. Sí, pero eu teño miñas dudas de que se pode aplicar parcialmente unha ordenanza. Este artigo sí, porque está concorda coa lei de comercio, este non porque non concorda. Teño as miñas dudas de que esa non se derogue a aplicación, pero que pode entrar en contradicción en algún aspecto da lei e non se aplica directamente a normativa superior. Como está? Pero a normativa superior non impide esta modificación, non afecta para nada. O Concello é competente para señalar os días que se poden celebrar os mercadillos, os domingos que se poden celebrar, os días festivos que se poden celebrar, non entra en contradicción co aspecto da lei. Se a lei prohibira neses días celebrar aquel tipo de mercadillos, entra en contradicción, pero neste aspecto que se está modificando non. Alguna intervención máis? Pasamos entonces a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións?